Retencións de ata 40 minutos para dar saído da illa de Arousa. Así se viviu a xornada de onte no municipio insular nun día festivo no que o número de bañistas se puido contar por centos. Dende o Concello recoñecen o problema e achacan o incremento de visitantes que nos últimos tempos escolla a illa para gozar dun día de praia. O alcalde explica que as medidas postas en marcha en colaboración co goberno de Vilanova non están a dar tan bons resultados como cabería desexar, e que algo a mellorar de cara ao ano que ven. Intentaremos ser máis previsores o ano que ven e sí que ao mellor sinalizar un pouquiño mellor. O que sí está claro que a salida da carretera do Terrón que vai dar a Vilanova é unha vía perfectamente preparada tamén para aguantar o tráfico. As outras sí que ao mellor son vías máis rurais e máis estreitas, pero a saída por Vilanova é moi factible de usar porque vas dar a carretera comarcal a 549. Outro factor que contribúe aos colapsos na illa é o semáforo da Pantrigueira que volveu ralentizar e moito a entrada e saída do Concello Insular durante a xornada festiva de onte. Para o alcalde da illa, a presenza dese semáforo e todo non é o factor determinante para que se produzan as retencións. O semáforo desa zona non é, eu creo que non é definitivo no tema do atasco, non? Porque é un semáforo que pechado está pouco máis de un minuto. Entonces non creo que sea definitorio do nivel de atasco, non? Do tempo de espera. E a pesar de todas as molestias e do gran aluvión de xente que visita a illa, o alcalde asegura que os veciños insulares están encantados coa gran cantidade de veraneantes que se achegan a tal localidade. Os veciños da illa de Arousa, os veciños e as veciñas somos moi hospitalarios e, bueno, acollemos a todo aquel que queira vir. Non recibimos queixas fora do anecdótico, entonces eu creo que estamos todos contentos, a economía local se ve favorecida